Esta situación trata dun home e unha muller que van a comer nun restaurante e a muller encontra na sopa unha mosca. Bos días, que lles poño? Que hai na carta? Hai espaguetes e sopa. Eu quero uns espaguetis. E eu quero unha sopa. Vale. Como va todo? Canto tempo sen verte? Xa. Canto tarda? Aquí o tedes. Que aproveite. Grazas. Ai, teño unha mosca na sopa, que asco. Dille ao xefe que quero falar con el. Que? Dille ao xefe que quero falar con el. Vale. Que pasa, señor? A miña muller ten unha mosca na sopa. Quero que nos devolvades o diñeiro. Non, fora do meu restaurante, adeu.